Esas ideas. Temáticas según idades. Vos digo as temáticas. Primero e segundo da ESO, os pais, que paliza. Os pais, estamos, eu xa son pai, non? Que teño un bebé de 8 meses, por lo tanto xa son pai. Vale, non fala, non me replica, nin nada, nin sae polas noites, pero son pai. Vale? Os pais falamos dos rapaces, non? Dos nosos fillos, pero estamos preparados a escoitar o que les opinan de nós? Esta primeira temática, segunda temática, terceiro e cuarto da ESO, as clases sociais do instituto. Somos conscientes de que os nosos fillos están indo a centros educativos que realmente son unha xunta de cousas moi diferentes? Diso tamén van falar. E despois, primeiro e segundo de batch, os mestres, que paliza. Só hai dúas, non? Ou hai máis? Só hai dúas valentes que chegaron do IES María Casares a ver que opinan os seus alumnos sobre eles. Eso está moi ben. Ben, é un concurso, pero como lle dicía antes a eles van a conseguir o premio cando saian aquí, digan o monólogo, se enfrenten a isto dicindo algo que eles crearon. Eso é fundamental, é realmente o objetivo deste proxecto. É un concurso, como en todo concurso, hai que ter un xurado, non? Como a categoría dos rapaces o merece, temos un xurado de categoría. Por favor, o primeiro representante, Luís
Peña, representante do Obradoiro de Teatro de Adultos do Concello do Alegre. Forte aplauso. Segundo membro do xurado, humorista, actor, dramaturgo, escritor e incluso unha persoa que é simpática de primeiras. Gary, por favor, fortísimo aplauso. Un pouco vago, que non se levantou ni sequera, pero bueno, é así. Terceira persoa, actriz do presente e do futuro da interpretación galega. Seguramente moitos a coñezades porque ha brotado o faro desta serie da Galega do Mediodía, que tan revirada, non sabedes? Pois sí, é de Oleiros, ex-alumna do IES María Casares. Raquel Espada, forte aplauso! Ela era moi boa estudiante e cando dixo aos seus mestres quero ser actriz, coas boas notas que dicía, pero busco unha carreira, non sexas parva, mira, ele está traballando e xente que estudiou dereito, nada, vale, como camareiros, bueno, por lo tanto, hai opcións. E última representante, presidenta do xurado, a nosa concelleira de Educación, Sandra Fernández, forte aplauso. Carlos, agora mesmo, está me odiando, seguro, porque Carlos é o primeiro participante. Sempre é complicado ser o primeiro, un acto desto. E cando te dixen a Carlos, eres o primeiro, sabe Deus o que pensou. Pero a mí interésame máis saber que pensa él dos seus pais. Empezamos, primeira temática. Os pais, que paliza, vendo IES María Casares. Carlos Gómez López, fortísimo aplauso. Chamoume Carlos. Vos observaxedes algunha vez que os pais baixen a cabeza? O pai do meu amigo Xosé comproulle chupas de coiro a toda a familia. Cando van xuntos pola rúa, parecen os anxos do inferno. Só hai unha cousa que podeche gustar se es pai, e son os melóns. Vixedes algunha vez os pais comprando melóns no Carrefour? Póñense todos a tocalos, lanzalos, e os máis expertos en melóns incluso se escoitan. Non sei que quere que lle diga, pero bueno. Cando chegan a casa con melón, ponense, este melón está malo, non hai quen o coma, bota unha ensalada. Agora, como este bo, non hai quen o sature. Persíguense por toda a casa dicindo, queres unha rodaxa, queres unha rodaxa? E aproveitan calquera oportunidade para sacarche o tema. Chegas a casa e dixe ao teu pai, papá, suspendín 11. E dixe, que melón eres? Por certo, queres unha rodaxa? Cando os pais están a ver a tele, están a ver a volta ciclista, só fai falla cambiar de canal para que desperten e vean ante. Que estaba a ver a volta ciclista, que non estaba a dormir. Moitas grazas, vou comer unha rodaxa de melón. Nos queríamos que fose como Clube da Comedia, pero en bo, ¿no? Entón, que carais, este acto é o que é, gracias ao apoio da Concellería de Educación, por suposto, tamén gracias á Escola de Música, que temos aquí o Combo de Música Moderna, que xa estivo ano pasado con nós, e volve a repetir, este acto non sería o que é, se non fose gracias a Ismael, a Nacho, os componentes deste combo. Chicos, moitas gracias, de verdade. Carlos abriu, xa cortou, non? Esta parede de medo, de suspense que teñen os participantes, falando do misticismo dos melóns ou das sandías que o teñen, que ese misticismo non o ten o kiwi, non? Por exemplo, non é certo. O melón, non? Que encolle un bo melón é hostial, como unha especie de sabio, verdade? Norabó, o pai de Carlos, que escolle moi ben os melóns. Norabó.
Xurado, para que teñades en conta, a nai de Carlos é a que me xestiona a miña hipoteca. Tres puntos máis. Vale, así, que carais. Ben, imos escoitar a segunda persoa que fala dos seus pais. Estades preparados, tamén vendo IES María Casares, que se chama Inés Macías Tarrío. ¡Forte aplauso! Boas tardes a todos e a todas. Chamo-me Inés e hoxe vou falar dos pais. Vayamos por partes. O pai. Deste personaxe hai moi pouco que contar. Como non sabía como definilo, busquei no dicionario. E apareceu unha cousa rarísima. Macho que xera un ou máis fillos. Eu dixen, que? Entón, fun pola miña vila e preguntei a xente que pensaban dos pais e que era para ele un pai. Quedoume isto. Ser que o único que fai é repanchingarse na sofá e comer. Bueno, non sei que tipo de pais tedes, pero isto acostuma a ser estereotipos. Puf, es que os pais son moi aburridos. Así que vayamos cas nais. As nais. Eses seres incombustibles que todo saben e todo pode. Fanos todo sen pedir moito a cambio. O seu papel fundamental na casa é a do buscador. Vou volos contar. Se se nos perde algo, sempre acudimos a ela. Ao principio negase, pero está claro que vai facer. Por exemplo, vamos poñer un exemplo. Nos estamos con o noso móvil. Non encontramos de repente. Que facemos? Mamá! Sempre facemos. Ao principio negase, pero como vos dixen, o fai sempre. Entón, naquele instante onde miráramos tantas veces, estaba o noso teléfono, cos focos, enfocando para ele. Entón, bueno, as nai tamén lhes encanta moito dicir frases como tesme frita, ou cando lle pregunta a miña nai que de comer, sempre di comida. Hombre, por agora non nos alimentamos de pedras. Tamén, a frase favorita da miña nai é esta casa non é un hotel. Se lle dei a idea ao depórtico, a crise está solucionada. En fin, volvendo ao tema máis xeral dos pais, hai moitos tipos de pais. Os controladores, os demasiado vos, etc. Pero, independentemente do pais que teñamos, sempre aparece a mesma característica. As frases de advertencia. O teus pais poden ir ao supermercado, que está a 2 minutos da tua casa e que ti mesmo podes ver pola ventá, que sempre van dicir o mesmo. Non te asomes a ventá e non se te ocurre abrirle a porta a ninguén. O día que les esquezan as chaves... Tamén, os pais, ademais de pesados, porque mira que son pesados, son algo mentireiros. Fanos que desde que nacemos, ata que temos un 10 anos, que 3 homes veñen de Oriente a traernos regalos. Que crueldade, non? Quero dicir, de unha mentira e máis tarde a desminten. Eu non llevo outro sentido. Bueno, e porque non tocamos o tema do vello de pata cerveceira que se recorra a noite nun solo día? Ou da rata que te roba os dentes? Isto non lle podemos dicir ni de broma a nosos pais, porque sacarían a súa maior arma. Os castigos. Segundo as estadísticas, os nenos de 0 a 20 anos prefiren ser abotados con a pistola que castigados. Pronto se dará o periódico. Ou, peor aún, pronto os nosos pais non lo lerán no almorzo, porque iso lles encanta. Contarnos os artigos dos periódicos, sobre todo, se critican as novas xeracións. Bueno, sei que pasen os anos que pasen, os pais seguirán sendo iguales e que se sonan algún día seguiré sendo igual. Pero venden que han de salgarse moi ben. Así que moitas gracias pola vosa atención, este foi o meu monólogo. Espero que vos gustase. Antes dicíamos que isto era un concurso, e seguramente algún de vos quedou pensando, ¿de que dan? ¿No? Normal, ¿verdad? Vai haber un
gañador en cada categoría. Volvo a repetir, en canto saen de aquí xa conseguiron o seu objetivo. Que non o pensa así, que sae aquí. Sí? Quere salir alguén aquí? Porque cara, é complicado isto. Vai haber un premio por cada categoría. O gañador de cada categoría, se non me esquezo mal, presidente do xurado, son 3.000 euros, non? 3.500. Estamos que o tiramos. Moi ben, 3.500 euros. Xa vos gustaría, verdade? Araxeo. É a participación de maneira gratuita no obradoiro de teatro de verán que organiza a Concellería de Educación. Crear sinerxias, non premiar con cartos ou tablets. Pareceme máis interesante, sendo un proxecto educativo. Vale, ben, seguimos cos pais, que agora xa están feitos un fisco porque os seus fillos non van gañar 3.500 euros, pero imos escoitar o seguinte, a ver que opina. Este xa ven do Neira Vidas, e chamase Iván Feán. Forte aplauso! Boas, vengo a falar dos pais, como xa sabedes. Eu creo que o principal dos pais é a familia, non? A familia. Hai varios tipos de familia. O tipo número un, que no que manda o pai, que no que un sábado ás 9 da mañan estás te dormindo tan tranquilo e chega o teu pai: ¡Veña, arriba, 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 que hai que levantarse! Pero papá, que queres a estas horas? Vamos, o hockey. Pero papá, que me importa o hockey. O segundo tipo de familia é o tipo no que manda nai. Ese xa o conocemos todos. E cando un domingo ás 9 da mañan sigues dormendo, e os ruidos na porta. Pero non é un violador, ni un ladrón. E a túa nai co aspirador. De repente entra: ¡Ai, perdón, fillo, despertéche! Non me despertaches, non, estaba así de antes. E de repente a túa nai di: Veña, ti limpa o chan, ti limpa os estais, ti limpa a chan, pero mamá, que vai limparse o can. O terceiro tipo de familia é a familia Pimpum. Non a coñecedes, non? Vou explicar. Papá, podes sair? Pregúntale a túa nai. Mamá, podes sair? Pregúntale a teu pai. Papá, podes sair? Pregúntale a túa nai. Mamá, podes sair? Pregúntale a teu pai. Mamá, podes sair? E acaba está quedando na casa. Os pais queremos moito, porque nos dan a vida, para o noso colexio, a comida, pero son os que nos castigan. Hai varios tipos de castigo. O tipo número un, que é o sencillo, cando quedaste sen postre. Pois mira ti, que ganas tiña de tomar arroz con leite, mima. O castigo, digamos xa, estándar, é cando castiganse un fin de semana sen sair. Pero mamá, quedaste outro fin de semana. Aí xa, tens que calar. E o terceiro tipo de castigos é complicado de explicar. É o castigo extremo. Porque o máis feliz que podes facer é respirar. Olvídanseme moito as cousas, como podes ver, pero intento seguir adiante. A ver, como os pais podedes vivir cando castigades os vosos fillos sen o móvil? Como podedes vivir? Porque eu vivo para o móvil. E vos, a ver, non o usades moito, pero xa tedes o tronco móvil, o merda móvil. Pero claro, nos, se temos un móvil e queremos ter un bo, xa non nos comprendedes e non o comprades. Os pais tamén son moi extremistas.
Porque se un día apetece dormir, non? Porque traballaches moito e queres dormir, un día dormes moito e xa eres un vago de merda, non vas facer nada coa tua vida, pero se en cambio outro día queres madrugar, cousa rara, pero queres madrugar e dormes pouco. E xa non vas atender no colexio, vas acabar enfermando. E se sais un día que fai bo tempo, queres sair, sais pola tarde, sais á pista, onde queiras, andas sempre pola calle, eres un drogadicto. Pero se un día non te apetece porque dache moito a pereza, xa tamén son moi extremistas, porque non sais da casa, eres un malsinado, non vas a hacer nada coa tua vida, e como meu pai é moi extremista, teño que volver xa. Chao. Preguntaredes, que é o que valora o xurado? Ben, o xurado ten aí uns ítems, que palabra ítem, non? Vale para todo. Por exemplo, dramatización, originalidade, obviamente. Despois, os 5 minutos de duración está establecido, non? Como máximo, non imos cortar os rapaces os 5 minutos, pero sí que se terá en conta que se pase os 5 minutos. E despois, a fluidez a hora de falar en galego. Por que? Por que isto en galego? Consideramos que é necesario. Con isto buscamos non só rapaces que falen en galego. O importante non é falar galego. O importante é que poidamos pensar e crear en galego. Iso é importante tamén. Que poidamos pensar en moitos idiomas e que podamos falar en moitos idiomas. Pero pensar que realmente aí está o máis importante. Ben, a última participante desta categoría. Ben, Doíes María Casares. Está nerviosa, está votando e por iso estou alongando isto, non? Para que sofre un poquinho máis. Claro que sí. Xa gañou o ano pasado. É un artista. Uxía Algarra. Forte aplauso! Mamá, saquei un 8 en física! E a miña nai, un 8. E a verte?
Alberto sacou un 5. Un 8. Sí, un 8. Un 8. Un 8. Un 8. No era boa, filliño. Un 8. De aquí a NASA. Meu pai non. Meu pai da igual a nota que saque. A él sempre lle vai parecer baixa. Pero que se saca un 10, él me vai pedir un 11. Entón, cando chego a casa con un 8 en física, papá, saqué un 8 en física. Un 8. Un 8. Un 8. Un 8. Mi madriño, un 8. De aquí a limpezas pa quitar fillos prestos e justos. A meu pai e meu pai. El quereme ofrecer outro coas maletas na porta. Eu creo é a persoa que máis recicla do mundo. Non tires nada, todo lle vale. É curioso porque onde meu pai ve unha cousa que vale para todo, ali a miña nai ve merda. E tira. Quizáis esa sexa razón pola que non nos atasteira ainda se poden dar máis de dous pasos. Entón, el garda diz que para se en algún futuro se nos avella algo así, poder arranxalo, sí. O meu pai presume de manitas, pero ahora de arranxar as cousas, con dous golpes fortes, basta. E meu pai, bueno, xa dixe, non tira nada, entón por tirar nada non tira ningún coche. Imos a todas partes con Renault 18. Para a mocidade, un Renault 18 é un coche máis antigo que a Game Boy, que xa choveu. Entón, recoñezo, o coche do meu pai é o causante do calentamento e da contaminación. O coche do meu pai bota tal cantidade de fume negro, que estamos outro día por Coruña, e meu pai é moi chulo e púxose quemar roda, non? Puxo, empezou aí. Empezou a fume negro todo. Entón, vai o policía, baixa do coche e di... Caballero, documentación e número de matrícula. E non vai meu pai, baixase do coche e di... Meu pai como eu, entón vais a seguir agente, número de placa, e fondo denunciar. Bueno, a última cousa que quero contar do meu pai é que ele é moi manitas. Entón, aquí sempre vai levar as chaves. Aquí un pañolito, dinerito e cartera. E cada vez que vais a ir de casa é chaves, pañolito, dinerito e cartera. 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 Moitas grazas! Pensando no pai de Uxía que leva unha semana o pobre entre o outro día a obra de teatro que o pon e hoxe quita ya paga xa está eres o pai que caes, non? Ben, xa pasou, xa falaron da súa relación con vos. Pasamos outro tema, segunda categoría, as clases sociais, non dentro das sociedades, senón as clases sociais dentro do instituto. Non esas cousas que víamos tan lonxano nas películas americanas que casi se está traspasando os nosos centros educativos de secundaria. Entón, tiñamos moito interés en escoitalos, non? A ver que opinan dese contexto, esa xunga na que asisten todos os días e se enfrentan a moitísimas cousas. Primeira na categoría, vendo IES María Casares, que facilidade teño para ralentizar, te fichas. Va, xa. Por favor, un forte aplauso. Sara Cotero Amado! Bos días, chamome Sara e vou falar sobre as clases sociais do instituto. Esta población, a profe de galego, mandounos facer un monólogo como exposición oral. Que podía ser sobre os profesores, os pais ou as clases sociais do instituto? E claro,
Eu quedei cunha cara, porque a ver que se me ocorría a mí para facer un monólogo. E bueno, decidí facelo sobre as clases sociais do instituto. Entón pensei, que son as clases sociais? Preguntei a miña irmá e ela díxome que as clases sociais eran a alta, a media e a baixa. E decidí basearme nisso. Entón comecei a observar por os pasillos do instituto. E vinos, os populares, definitivamente a clase alta do instituto. Os populares son un grupo pechado, un círculo. O máis curioso é que non son eles mesmos os que se denominan así, senón o resto. E cando descobren que son populares, créense, os máis guais, os máis inteligentes, os mellores do mundo. E se non es como a eles, xa non podes nin mirarles. Se queres ser como a eles, tens que facer absolutamente todo o que eles fan. Se se teñen o pelo, tens que facelo. E se reman como se fose unha vasoira, pois tamén. E como me dirían todas as nais, e se te tiran unha ponte, estou segurísima de que a xente tamén o faría. E xo se quere formar parte do seu grupiño, claro, porque hai xente que non está pola labor. E aí entra o outro gran grupo, os non populares, ou como os populares son chamarles, pringados, marxinados, frikis e demais cousas. Esta xente é excluída polos populares por non ser como a eles. Porque, claro, resulta que se non tes os mesmos gustos e amigos caes, xa non podes nin falarles nin nada. Debe de ser que son demasiado curso ou algo. Os non populares están divididos en dous grupos, ao meu parecer. A clase baixa e a clase media. A clase baixa serían aqueles que viven completamente felices sen ter conta dos populares. E a clase media serían os lambebús dos populares, que intentan, sexa como sexa, ser como a eles, pero non o consigo. Ainda que isto é unha clasificación un pouco superficial, ao meu parecer, sobre as clases sociais do instituto, eu prefiro clasificar a xente do meu instituto polos grupiños que se forman polos seus gustos. Están os lectores compulsivos. Podes recoñecelos facilmente porque sempre levan un libro na man e xa pode ter 1000 páxinas que a día seguinte vai ser un libro diferente. E incluso algúns van a un clube de lectura e todo. Están aqueles que se pasan todo o día maruxeando de todo o que ocorre no instituto. Os adictos ao deporte, que pasan todos os recreos no pabellón. Os que non pasan un só recreo sen comer un bocadillo da cafetería. Os que aman os grupos de música e todos os días llevan unha camiseta do seu grupo favorito. Os que disfrutan meténdose coa xente e incluso as míticas mozas que pasan todos os recreos falando dos seus amados cantantes favoritos e parece que non teñen outra cousa da que falar. E logo están as míticas parellas que semellan unha lapa pegada a unha rocha. Mentre ti quedas mirándolles e pensando, ai, como me gustaría ser como esas dúas persoas que teño adiante. Ou simplemente poñes cara de asco. Están aquelas persoas que chaman a atención de todo o instituto, e o extremo contrario, os que pasan completamente desapercibidos. Están os que xa saíron do armario e os que están por sair. Están os guapos, os non tan guapos, e os feos e os non tan feos. E logo están os tadonis e os abortos de mexillón. Pero deles mellor non falamos. Están os sabeotodo que pasan todo o día estudando, os que non estudan nada e os que o intentan. E bueno, están as persoas en xeral. Ainda que isto é a miña opinión sobre este tema que son as clases sociais do instituto, e teño en conta que non todo o mundo pensa como a mí. Así que, grazas por aturarme e boas tardes. Thank you.
Aparte, por que este proxecto, non? Aparte de que puedan crear e ao mellor chegar a pensar en galego e que vexan o galego como un idioma actual, moderno, non vencellado ao pasado, tamén nos interesa porque escoitamos os nosos adolescentes, non? Ay, custa moito motivarlos, custa non sei que, e que parece que non me fan caso. Temos que ter en conta que nos os buscamos un paralelismo coa nosa adolescencia. A nosa adolescencia xa mudou fai moito tempo e o mundo mudou moitísimo. Se non os escoitamos, se nos escapan. Entón, este proxecto tamén vai vencellado a isto. O ano pasado había temáticas sobre o botellón, sobre as redes sociais, pois este ano os pais, os mestres e o seu contexto no instituto é moi importante escoitalos, senón non nos podemos motivar, eso está claro. Ben, seguinte participante. Un rapaz que xa estivo o ano pasado, un rapaz moi creativo, que é un placer que estexe aquí, que ven do Neira Vilas e que se chama Daniel Sánchez. ¡Forte aplauso! Cultivar a pedra, digo, a cultivar a erva.
Sí, empeza a cultivar, sí. No se ve, no. No se ve. Después de esta etapa, después de esta clase social, tenemos al caballero medieval. Sí, sí, el caballero medieval. No me confundáis. El caballero medieval, sí, que tiene a su armadura, a su espada, a cosa esta que le va en la cabeza, que tiene unas plumas, que sí. ¿Qué correspondería? Pues, coa xente deportista, coa súa chaqueta, co seu pantalón de deporte, co seus zapatos tamén de deporte. Ben, no meu instituto teño que resaltar que non é un cabaleiro normal. Como o tema do ping-pong está moi, moi avanzado, unha cousa NASA, cousas da NASA, poñen as mochilas de forma de rede. Uf, me cago na dunha negra. Temos aquí, pois, o cabaleiro que cambia a espada no meu instituto por a raqueta de ping-pong. E non somos cabaleiros da mesa redonda, senón somos cabaleiros da mesa cuadrada, por a mesa de ping-pong. Despois, por último, temos a unha clase social moi importante. Os mendigos, sí, os mendigos. Esta clase social que na Idade Media garrapiña todo. Que fai no instituto? Os contaría a miña vida que todo sempre é sido un gorrón, pero non vou contar o que xa he dicho. Xa he explicado que non vou facer. Esta clase social que escoita os bocatas, os escoita. Eu os bocatas os entendo. Xa non teño que falar ni inglés, ni hostias, non o francés. Non. Son como escoitar o papel al bar. Ai, me cago na cuna negra. E despois está o donut, telepatía, xa, e abrilo xa, má clubo. E bueno, xa, por aí é un bocata. Ata logo. Gracias, Fi, que son os técnicos do teatro que le van traballando desde aquí a la mañana. Queren facer as cursas, as facemos ben, claro que sí. Por favor, forte aplauso a seguinte do IES María Casares, Elia, forte aplauso. Moi boas. Bueno, primeiro de todo, moi boas noites, eu chamo-me Elia e eu veño falarvos máis ou menos do mal que anda a cousa agora, non? As corrupcións políticas, os catástrofes naturais, os nenos que rebuscan na basura... Onte, sen ir máis longe, rayemos unha pantalla do iPhone. Eu estou moi triste porque penso neses nenos negriños de África
Eu non podo chatear na vida real con eles como vou fazer. Pero non, vou vos falar dun tema moito máis para despertarvos aí, que son as clases sociais, un tema moi divertido. Para empezar, vamos a empezar por os frikis, que están no máis baixo. Os frikis, para empezar, estás perdendo o significado da palabra friki, máis ou menos. Antes, cando ti escoitabas a palabra friki, pensabas no mítico neno baixiño, roibo, cuns zapatos de paxaso o doble da súa cabeza e vaya cabezón que tiña o neno. Unha camisa branca de cadros recén saída do váter e un pantalón castano de pana, pero castano cor merda. Ese neno leva unhas gafas de pasta negras unidas polo centro, unha tirita e unhas paletas tan longas, tan longas, que chegan de aquí a Nova York. A máis un penso que o Golden Gate se fixeran coas medidas da paleta dun friki. Despois están os Johnnys e as Carmes. As Johnnys e os Carmes. Vise desde quilómetros se unha chica é Johnny. Como eu teño unha palabra clave? Leopardo. 6 millóns de leopardos morren ao ano, amigos. 6 millóns de leopardos dos cales 3 millóns encontrase plasmados na roupa dunha Johnny. Para que non o sepa, as Johnnys son as únicas capaces de asomarse a unha traga perras e rematar dentro. En sí. Despois están os canis. Os canis son os chavales que chegan remangando esa camiseta de tirantes, sacándome da lingua para fora tal que así, ameazando co puño en alto, así, e dicindo a súa frase de cani. Que che mete un meco, que che reviento, paseaso. Despois están os tontos. E os tontos poden encontrarse en dous lugares específicos, na autoescola e a hora de comprar un kebab. Sí. Na autoescola, máis ben é xusto despois de sacarse o carné de conducir. Como sei eu isto? Porque eu teño un amigo que estaba eu no coche e de repente vexo pa diante e ele está así. E arrancou. Despois, nos kebabs, bueno, supoño que todos saberedes que o kebab é unha comida de Turquía. Ben, pois estas persoas chegan convencidísimas de que van chegar o kebab e o dependente vai lles falar como Apu o Simpson, que é da India, que non é Turquía, e máis, pode que nin se fía se xan do mesmo cor de pelo. Pero non, estes chegan máis que convencidísimos de que van chegar e o dependente vai lles decir: de que quere o kebab de pollo de cordero, señor Simpson? Que non é así! Non, e non lles cabe na cabeza! Despois están os guarros, os que soen ter un alto volumen de nivel corporal. E guarros, pero guarros! ¡Oh! Que son hamburguesas humanas! Que son chof cando camiñan, por Deus, se desprenden grasa polos poros, así... Por Deus! Eu metí un bon susto unha vez. Estaba unha vez camiñando polo pasillo, tal que camiño eu así. Sí, así camiño eu polo instituto, xa o sei. E encontrome con ese ser que chega. Chof, chof, chof. E eu mentes con cara de cerdas que hago. Pua. E entón dime de conta e digo: hostia, chuaca, ti non saías na Guerra das Galaxias? Engordaches, carallo. Bueno, ata aquí o meu monólogo. Espero que vos haya gustado. Gracias por escoitarme e, sobre todo, moitas gracias por soportarme, que xa sei eu que é moi difícil. Boas noites. Sandra, como ides? Ben? Raquel? Moi ben. Gary? Vas roubar chistes de aquí? Si? Sí?
Si, sí, se está apuntando. O jodido de traer ao xurado un humorista e que vai coller... Bueno, eu xa teño mandado, ideas dos vosos rapaces xa teño mandado bastantes. A diferencia que eles o fan en plan educativo, eu cobro por facelo, non? Pero sí, sí que manguei ideas. Luís, que tal? Moi difícil, non? Así me gusta, que o xurado sufra un pouquinho. Vale, despois vos pago unhas cervexas e xa está. Ben, seguimos. Unha rapaza que tamén repite. Gústame que os rapaces repitan porque iso quere dicir que esta actividade gusta. Entón, a verdade é que, bueno, estamos contentos de que repitan. Vendo Neira Vilas, que se chama Irene Casas. ¡Forte aplauso! Poderes extrasensoriais tenes que sempre pasan desapercibidos.
logo están os hipsters. Si, sí, esos hipsters... Esos hipsters que invadieron todas as nosas salas de informática. Esos hipsters de gafas de pasta. Esos hipsters de camisas de cuadros. Bueno, deixemos os hipsters, que son moi boas persoas. Imos falar das cosas. Os frikis son eses seres que hai varios tipos. Está o friki gordo granudo, que ninguén vi. Pero non sei por que todo o mundo representa. Logo está o así, o delgadillo estiradillo, que podes ver varias veces, pero non o distingues. Porque, bueno, todo o mundo é feo. E logo está o friki sexy. Ese que, mira, ti vas un día caminando polo parque e ves un. Ves dous, seres feliz, ves tres. A el chexa. O del jadillo, o, non teu defecto, o gordo granudo, xa te jodeu a panorámica. E logo está a friki muller. Esa friki que anda coa DS por todos os lados. Bueno. Esa friki que así, que leva unha chapa. Bueno, esa friki así baixinha que está medio tola, que pode ir a un concurso de modelos. ¿En qué me estoy convertindo? Casas a súa habitación, ¿eh? 5 minutos aquí, xa deixo isto un desastre. Ben, coa seguinte participante imos a acabar bloque, ¿eh? Porque Sara Valenzuela debe un poquillo de respeto, acto, non sabemos, bueno, xa o saberemos. Rematas bloque, Laura Lomba, que tal? Nervosa, ¿eh? Carallo. ¿Quedas? Sí, faz monólogo. ¿Queres? Vale. Laura Lomba, Toíes María Casares. ¡Forte aplauso! Boas tardes, chamome Laura e vamos a falar sobre as clases sociais, pero non unhas clases sociais cualqueras, sino unhas clases sociais no instituto. No instituto está máis ou menos en subconjuntos, como por exemplo, bueno, subgrupos, como por exemplo os populares. Esas famosas tres nenas que están lideradas por unha nena loira, ollo, sempre ten que ser loira, que todo que leva posto está de moda. E as súas dúas amiguiñas morenas, que sempre van detrás dela e non saben faer nada sen a líder. Cando sabes que aparecen? Pois moi fácil, primeiro ves a nena loira, esa diosa afrodisíaca que todos os mozos, pero todos os mozos están por ela, que cando aparece están babeando, sí, como canciños, e ti quedas, mozo, que eres un candiriño. Bueno, sempre aparece ca mesma posición. Primeiro, cadeira por un lado. Segundo, man posición bocillo. E terceiro, man posición teteira. E que non se me esqueta, xa un super movimento de pelo. Cando pasa este movimento, pasan dúas cousas. Unha, os nenos xa non necesitan un caldeiriño vacío, sino unha piscina baleira. E segunda, as súas amiguiñas, as moreniñas, aparecen máxicamente detrás dela, repetindo a súa posición, unha dereita e outra esquerda. No mesmo grupo dos populares, tamén están os mozos. Ai, eses mozos,
A mí tamén faime un cadeirillo, tamén faime falta un cadeirillo cando os vexo. Esos mozos deportistas coa súa chaqueta deportista, que só creen, son creídos, hai que admitilo, e cando te ven, faen ese movimento de pelo con que a mí sae de mellor o de la loira, aunque se xa morena. Bueno, ti vas caminando cas túas amigas polo instituto e de repente o ves. Ese neno, cos seus amiguiños, e mírate, ti paralizaste, xa non eres capaz de moverte. De repente acércase a ti, mírate os ollos e di, que tal, guapa? Él sabe perfectamente que non llevas a responder, xa que estás anonadada. Entonces, para quedar ben, tócate o mentón, guíñate un ollo e añade, vémonos. Esto solo ocorre nas películas, por desgraza. No instituto onde todos van e nadie quere, hai os famosos listiños, que cando a profesora pregunta e ti estás pensando, eles xa responderon e responderon a seguinte pregunta. E logo, que non falten os que din, profe, profe, eu seino de verdad, pero es que non me sei explicar. Tamén están os payasiños, eses nenos que chegan sempre tarde e din, princesa, podo te chamar princesa, verdad? Non, vale, profe, xa me sento. Logo están os normais, ollo, que os demais non os estou chamando normais, pero non sei como chamalos. Estes nenos ríense, estudan e intentan aprobar. Xa me gustaría a mí estar neses institutos das películas. Moitísimas grazas. Rematamos de escoitar a opinión destes repreas adolescentes que temos aquí sobre o seu contexto no instituto, estas cousas que se enfrontan todos e todos os días. Xa vos dicía, non fai tempo vendo aí as pelis americanas no instituto e mira ti, xa o temos aquí, que sorte. Ben, agora en serio, foi un placer intervir con eles. É un proxecto no que se crea con eles, se fala con eles, se rachan moitas barreiras, porque eles hoxe están rachando moitísimas barreiras, están recollendo ferramentas que poden utilizar dentro de pouco en estudos máis elevados en o mundo laboral, porque pechamos os ollos e xa van a estar aí. Entón, eles están rachando moitas cousas e polo tanto é moi importante para eles. E sobre todo porque, bueno, pasan cousiñas, non? Anécdotas. Por exemplo, no monólogo de Elia, lembrome que cando dixo na clase o tema do leopardo, estaba a súa mestra presente. E que estampado pensades que tiña? Leopardo. Se Elia probou galego? Sí? Sí, non? Va, ben, entón non houve aí rencor. Moi ben, agora os mestres, que temos que estar preparados para escoitar. Non se evaluamos os rapaces, pois hoxe os rapaces nos evalúan a nós. Imos ver que opinan, que pensan estes rapaces dos mestres. Que paliza. A primeira vez toíes María Casares e se chama Irene Macías Tarrío. ¡Forte aplauso! Pero logo, claro, se prohibiu pegar e
O segundo, porque como saben todo, pues queren darnos esos conocimientos. Pero claro, esa é na teoría, eso é o que pon nos libros. Na práctica é algo máis complexo. Para empezar, os profesores divides en 4 tipos. Os bons, os malos, os neutros e os empanados que non se enteran de nada. E os bons, son os profesores que explican ben, son xeros aos exames, a poñer as notas, caen ben aos alumnos, son simpáticos, vamos. Logo están os malos, senta chapada aos alumnos como se fose unha dictadura. Logo, explican, bueno, explican, pero logo se che queda unha dúbida non se resolve. E o peor é no exame, porque se deixa ter un boli na mesa. Entón, estás a escribir o exame e de repente decantas de que pusiches algo mal. Entón, dís, ah, non teño tipes. Entón, miras que do lado teño tipes, dúbidas, e ao final dís, me pasas a tipes. E o profesor di, chequito, sabe, e te poño un cero. Entón, ti dís, pero, entón, que fago, tacho? Claro. Pero, ¿cuánta presentación? Sí, un punto. Entón, ti xa non sabes que facer e sigues cosa. Logo están os neutros, que ni dan a clase nin os profesores atendes. O profesor, ti non dormiches toda a noite e chegas aí e con un spa en 5 minutinhos que a veces te junto. A veces explican un par de cosillas para sentirse realizados, pero non moitos. Tamén acostuman dicir frases como seguí 5 minutos tarde, entón, como que xa non me dá tempo para dar a clase. Como tenes algo que estudar, tenes moitos exames, verdad? Cando se aburren, poden a PDA, poden un par de faltas, miran o Facebook, vanse de clase e cousas así. Logo están os separados que non se enteran de nada. Non se fan de estudar, os alumnos portan se faltan as súas clases, non se saben todo, o mundo copia, non saben utilizar a PDA, o ordenador, nin a pantalla digital. E que non saben facer nada. Eu a veces temo pola miña vida, porque se un día cae un meteorito, pois, o máximo que diga o profesor vai ser. Ti! É o móvil! Como vas o móvil, Eu me pregunto, como vas dar unha posición? Non entendo. Bueno, se xa como se xa, pois profesores, só levarse ben para eles, están na sala de profesores ou invaden a cafetería. A veces incluso plántanse no patio, porque, claro, non sei, debe de aburrirse moito. Plántanse no patio, a mínima, se riñen. Non tengan mellor cousa que facer? Non. Vamos, se sentido, non. Ademais, tamén acostumo a dicir cousas parecidas. Que na súa época era peor. Claro, porque a eles pegaban e pasaron moi mal, tenen traumas. Pero agora, hai unha arma moito peor que todas as garrafas xuntas. A PDA. Pero maior de 50 anos. A PDA é un aparato así, pequeninho, que parece que non pode causar moito dano. Pero é moito peor que todas as rapazadas, porque é moito máis rápido e ademais toca che nunca a ti. Nunha, nesa mesma clase, cando o profesor ponche a falta de conducta, noutro, al chegar a tutoría, e o peor al chegar a casa, porque claro, tamén chega aos pais. E ademais, teñen a clara de ademais que a PDA poñe falta de puntualidade. É dicir, o señor profesor chega 20 minutos tarde, pero ti chegas 2 segundos despois da segunda serea e tes un retraso, porque se malinterpreta. Claro, eres di, ti e eu non somos iguais. Claro, ti chegas tarde ou non. Bueno, gracias, aquí estamos. Está a crear aí ao lado, porque son rapaces de dous institutos que non se coñecían e que están compartindo experiencias, atención, é ben bonito. É tan bonito que o ano pasado saí unha parella daqui. Sabía, non? Sandra, pois saí unha parella. A ver, cantas saen deste ano, Sergio, a ver se pillas. Non me escoitou, menos mal. E es Neira Vilas, por favor, forte aplauso. ¡Sergio Oceán!
Unha cousa vos vou dicir os profesores. Dormides ben polas noites? Tede a conciencia tranquila? É un 5, non un 4. A ver por que vos gusta tanto suspendernos. É que non entendo por que estades tan amargados se tedes un traballo de puta madre. Vale que sexa difícil aturar a 20 rapaces como a mí todos os días, cada hora da mañá. Vale tamén que algúns exames parecen xeroglíficos, pero aínda así, iso son tonterías. É un chollazo. Xa non o digo polas pedazo vacacións que tedes. Nin, a ver, a sala de profesores, iso ten que ser... Vamos, nos non podemos entrar. Aí fijo que tedes aí a televisión de plasma, as cerveciñas para ver o fútbol... Sí, claro, nos non podemos entrar. Por algo será. Pero, deixemos isto aparte. É que, se nos nos equivocamos, suspendemos. Pero se vos equivocades, tedes o top 3 de excusas. No número 3 temos... Iso de verona cambiar, eh? Antes non era así. No número 2 temos... Debe estar mal o libro. E a mellor de todas. No número 1. Ah, sí, moi ben. Era por haberse estado desatentos. É que teñen unhas frases os profesores, eu creo que non lles dan o título de profesor se non as saben. Non? Por exemplo, a frase de e ti para que ves a clase se non faz nada? Porque se non veño, pois me falta. A ver se crees que veño aquí para ver a tua cara. Non. Despois está tamén a frase de a min van me pagar igual. Pois ponme o 5. É unha frase que absolutamente todos os profesores dixeron algunha vez. Que pouco te pareces o teu irmán. Claro, pero despois chamadme polo seu nome. É que son os profesores contradinse, sí. Porque ti estás mal sentado na cadeira, así, todo espatarrado. E dixe, senta ben, que non estás na túa casa. Pero logo colleche pintando a mesa e dixe, ti pintas as mesas da túa casa? E dixe, ah non, é que eu non estou na miña casa. E bueno, que non vos podedes queixar do vosso traballo, porque a ver, tedes un moi bo soldo. Sí, tedes moi bo soldo. Cobrades máis do que decides, sí, cobrades máis do que decides. Senón como pagade la coca. Non, a ver, vou me explicar. É que, igual non é coca, pero algo vostedes que chutar, porque cando eu che, as oito e media da mañá, que non sei nin como me chamo, vos estades totalmente eléctricos, que estades, veña, ide pasando, sacade esas cousas, abrido o libro pola página 297, que cando eu consigo poñer o cunha cadeira, está todo encerado xa escrito, e cando saco a libreta, está borrado. Agora vou reclamar, porque tema 3 do libro, redondeo, 4,7 é un 5, non un 4. Representante do grupo de teatro de adultos do Concello de Oleiros. O que os rapaces non saben é que de profesión é mestre. Ben, eu sei. Con canonidades, non? Non, non? Non.
Eu que sei, non? É que é bonito, non? Como eu teño 36 anos, eu pesaba exactamente o mesmo que Sergio, non? Que se toma este, non? Pero bueno, eu que sei. Ben, imos continuar con unha rapaza que ven do IES María Casares e se chama Inés Rodríguez. ¡Forte aplauso! Veño a falar dos profesores, eses seres estranos, que un día deciden que a súa vocación é aturar unha banda de rapaces maleducados e insoportables. Que é o que leva alguén a querer ser profesor? Trastornos psicolóxicos, masoquismo... A ver, non teño máis opcións, pero penso que ten que haber outra cousa máis. Se descartamos o desexo de mellorar a humanidade espallando seus amplos coñecementos e civilizando as salvaxes que non teñen moito aprezo pola civilización, só sempre por unha cousa máis. Sede de vinganza. A mellor teñen traumas infantis e que pagamos con nós. A ver, é unha hipótese moi razoable, porque mira que hai tarado por metro cadrado neste instituto. Se así, supoño que prohibir os castigos físicos fixeron que é unha verdadeira faena. Porque a ver, que sí, que agora poñen a PDA, poñen un parte e o segundo teñen os pais no móvil. Pero que non é comparación con coñer unha regla unha carpeta unha vez un par de tortas. Non te desfogas igual, as cousas como son. E pregúntome, como serían as clases antes de ter todas estas novas tecnologías? A ver, a cousa non é que non me lembro. A cousa é que non me lembro, porque ainda non estou na crisis quince, non me estou a quitar anos. Porque que vai a choi da pizarra digital? Agora os profes din. Facede os exercitos da páxina 20 a 4.500. Apaga a pantalla con xerana nunha páxina do libro para disimular e ponense a comprar bolsas por internet ou a mirar no Facebook fotos de cando tenían pelo. Eu todo o que teño visto en todo. Ainda que a ver, se xa os gustos, hai diferentes tipos de profesores, non todos son iguais. Hai uns malos e outros peores. Por exemplo, nas mires sempre hai unha fashion victim. Moi monera que se usa de marcas, o iPhone, os estacóns, hasta o maquillaxe, e sempre este ano modelinho. A súa preocupación pola moda non é porque afectar a calidade das clases, ainda que ás veces a colonia parece que marea un pouco nos brasileiros. Ainda que agora que penso unha boa técnica para iso nos fora de combate. Logo, cun estilo máis vintage, isto friki, o típico profe que fala só, usa vocabulario oculto para que ninguén o entenda ou botanos unha chapa sobre gambas e pingüís orientas do examen. O normal. Ainda que a miña favorita, con diferenza, é a nosa louca particular. Unha profe que, segundo ele, está moi corda. Pero bota chepa leccións de xitano canto te descoidos. E agora, lóxicamente, vos preguntaréis vos que é unha lección de xitano. Pois ben, exemplo real. Por exemplo, un rapaz. Unha tarde tens que estudar mate porque tens exame o día seguinte. Pero a partida do FIFA está moi interesante como que dache cousa e xa. E vamos, do de sempre, que ao final sacas o libro na clase para estudar mentre xa profe explica. Na verdade, porque te pilla, inspirase e zas! Cae mucha maldición. E sus pelos. E a maldición do xitano. Ainda que bueno, con esta profe, mentre non animamos o feixuí, e non sexas fillo único, a tua vida non corre perigo inminente. Logo, tamén temos a estresada. Este tipo pode ser reconhecer facilmente por as súas caldas de arrepas o pelo. Nas clases sempre perde os nervios a puñar a pizarra e citar como un teio cada vez que non funciona, así que imagínate como está de mazada. E claro, logo se estropea, xa. O que sei que está moi relaxado e coñecido como empanado, porque vivirnos un mundo de luz e cor. Se non estudaches para un examen, te saltes con el, non te preocupes, porque vas poder estudar, ainda que tamén podes pintar as uñas dos pés ou fabricar unha bomba, porque non se vai dar conta de nada. Outras clases nas que podes facer o que che dé a gana son as mujeres. Con este, o problema é que te dá igual o que fagas, mentre non lle molestes a cando se está tocando os narices en dar clase, como se asas en a saber, sempre cando non desalpiques. Pero iso sí, para as notas prepárate. E bueno, falando de boa xente, temos tamén ao defensor das mulleres, o de rapaces fútbol, rapazas bailar, mentre saio fumar. Isto, desgraciadamente, non é un chiste. Bueno, por último, isto é normal. Ainda que eu ainda non coñezo a ningún. É como monstruo da bolesa.
de cando en vez tin que aparece, pero seguramente se xa todo unha lenda. Como vos dicía antes, a verdade é que foi un placer traballar con eles estas temáticas, paseino moi ben, sobre todo porque notas que moitos deles pois se vencellaba un poquinho este proxecto como maneira un pouco tamén de sair da súa rutina, e te atopas con xente magnífica e con rapaces que lle colles moitísimo cariño. Adrián, coñecino este ano, no Neira Vilas, a verdade que un rapaz que me cae moi ben e que lle collín moitísimo cariño. Por favor, Adrián Maía, forte aplauso. Hola, que tal? Soy el chico de las poesías, tu fiel admirador. Uy, perdón. É que, a ver, eu quero ser artista, quero ser cantante, e unha vez que estou dentro do micrófono, quero cantar. Pero, bueno, tamén aproveitei para facer un monólogo dos profesores. Sí, os profesores. Esas grandes persoas. Son uns grandes estardantes da sociedade. Sí, estardantes, porque... Quén educa a xente? Os nosos pais. Bueno, os profesores. Os mestres. Pero a relación entre os mestres e os alumnos é longa no tempo. Todo empeza desde pequeno. Unha boa relación, sí. Home, non pode ser mala porque xogas coa plastilina, tes as siestas. Que non se olvida das siestas en infantil? Era a asignatura máis divertida. Home, agora tamén o é a máis divertida, pero... Son siestas ilegales, como lle chamo eu. Os máximos castigos que tiñas eran non xogar coa plastilina. Pero claro, a cosa xa foi empezar en primaria, os deberes, se fales na casa, poñete de pé. A ver, non che quitan a plastilina, pero estás de pé. Cansaste. Joder. Despois xa chegas ao instituto e a cousa ponse moi complicada. Empezas cos traballos, a aula virtual. A aula virtual. Cantos vernes non pudim baixar pola aula virtual. Xosea, Fernando, se estedes aí, un saludo. Gracias. Sí, moitas gracias. Malditos traballos. Claro, despois no instituto, se estás distraído, xa empezan a falar que se tal, que se estás distraído, que se non traballas, que se estás enamorada... Que non... E tamén poño un exemplo de fulanito. Que profesor non falou de fulanito? Que se non estudia, que se está distraído, que se non traballa, que se non sei que... Ese tío tiñe que ser a hostia. Porque poño un exemplo de que traballaba moitísimo o que era o máximo vago. A ver, unha cousa ou outra, non pode ser vos. En todos os institutos falaban de él. E mira que estuve en institutos, eh? E todos os lados falaban de... Eu quero saber se... Donde está? Fulanito, se estás aí, manifestate! Bueno, tiño que intentarlo, non vai ser... Bueno, se o conocedes, por favor... Contadme comigo. Instagram, Facebook, o que sexa. @Adrián_Maía. Ou... Non trates de entenderlo, por favor. Por favor. Necesito saber que é de Fulanito. É o meu exemplo a seguir. Por favor, se estás aí, manifestate. Pensei que iba a aparecer algo, toda la nada. Bueno, falando dos profesores, meus pais teñemos un amigo chamado Roberto Vilar. O seu sonho desde pequeno sempre foi ser profesor. Pero desde pequeno.
pero non quería ser o mítico profesor Varas. Quería ser o mítico profesor de que xa das preguntas do exame. Antes de presentarte o exame xa sabes que vas a aprobar. E se non aprobas, é porque eres... Bueno, non vou falar moito, que a mí pasou igual, pero... Pero bueno, quería ser ese tipo de mestre. Un bo mestre, un bo profesor. E ao final, acabou a carreira, dieronlle un plazo nun instituto, as dúas semanas, colleu baixa. Os rapaces rebelaronse dunha maneira. Xogando o balón, rompendo as ventás... O pobre home está no psiquiátrico. A ver, normal. Que xe de colegueo, deixando a pasta aos alumnos, deixando a túa casa, dando o teléfono móvil. Para que xe estás o teléfono móvil? Para que cando estén no servicio te chamen todos borrachos. Claro, el van xe dicir, por que non puxeches un traballo? Non é virtual. Ahora é virtual. Bueno, o pobre home, hoxe ten visitas. Non sei que hora é. Uff. Bueno, eu vestime a ocasión, porque o pobre home é o xeo seu cumpleanos. Deixenlle que visite a xente. E bueno, bono saludar. Bueno, hasta logo, guiño. Extremas de nervos como que están a pasar os rapaces, pois crean situacións complicadas. De feito, acabamos de aplacar unha crise de Carlos, si, sí, Belén, de Carlos, porque ten un 7% de batería, nos dixo. Está super nervioso. Alguén ten cargador de iPhone? Carlos, ninguén ten cargador de iPhone. Está a pasar mal, eu dicía, pero estás nervioso. É que teño un 7% de batería, Ramiro. Ben, todo o remata, eh? Imos coa última actuación. Os que abren están nervosos, os que pechan levan aquí unha hora e media pensando como vou facer coas súas ideas na cabeza. Por favor, ben do IES María Casares, e se chama Alba Varela. Forte aplauso! Bueno, este é un home
ser bello ou non, pero as arrugas siguen aí. E a calva... deixa moito que ver. Bueno, este profesor é simplemente amargado. Non ten máis. Sempre, o sea, crece xeñal. Xeñal. Que pode crece xeñal tendo a mamí na súa clase? Imos ver. Son unha diva, e xa. Bueno, sempre intenta amolar aos seus alumnos. E que consegue con eso? Nada, ademais de unha dor de cabeza increíble. Tamén ten unha sensibilidade que... o que se traduce en poñerche un parte por calquer cousa. Por exemplo, ti estás na clase intentando atender máis ou menos con esta cara de interés. Sí, profesor, sí. E o profesor está así. E vos estou vindo, vos estou vendo, vos estou vendo. E ti xa, sí, profesor, sí. Palanca. Ligo a palanca, digo a palanca. Bueno, en isto é que escorres un pouco porque o libro de tecnoloxía esvaga, maxicamente. E que se che cae algo? Merda. E aparece o profesor aí coa PDA na man, o libro non, o lapiciño, dicindo, e ti que crees que es? O gracioso! E tú xa, non, vou poñer un parte, profe, que te poño un parte, profesor cae algo, poñe xa dos! E a mamá de noxa comecina, alaguinas. E que así, eu descubrín o porqué do seu mal humor. É tan simple como el colle, levántase pola mañá, boa, tiño clase de tecnoloxía a primeira hora con terceiro. Ah, habrá que recordarse. Vai á cociña, preparas un café, xírase, mira o froiteiro, e de pronto, zas, colle limón, parte limón, chupa limón. Xa estou listo, a ver que carallo sai o teu hoxe de clase sin un parte. Eu creo que esa é a explicación, vamos, porque tengo unha cara de chupar limóns todas as mañás que non pode comer. Despois, non sei, hai outro tipo de profesores que tamén me encanta. Que é ese profesor que ten un aspecto como moderno. Sí, ese que dá tan ben clase que dices tú, buah, é un tío legal. Sí, legal, moitísimo. Iso xa non o pensas cando de pronto, non sei, mandache un, dous, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, a mí, unha dúcia de exercicios de, con a frase de van ser poucos, chicos, prometo-volo, xa, poucos, unha bomba poñía chiqui, eu aquí na casa. E bueno, non creo que me dé moito tempo máis, así que vou volo deixar aquí. Por qué? Porque son unha diva. Batería, Carlos. A ver cómo levantamos esta, ¿eh? Xa. Ben, como vos decía, o voo remata e agora chega realmente o traballo do xurado. Ata agora estiveron aquí, pois, pasando ben, carallo. Que quedades aí deliberando e saídes. Van sair, non queren. Vale, aí é que acabei de recibir os sobres e todo isto, non? Fuerte aplauso para Luis, para Gali, para Sandra y para Raquel Espada. Muy bien. Ahora llega este momento complicado de deliberación. Quides quedar sos, nunca quedades acompañados de esta pedazo formación. ¡Hasta ahora! Thank you.
Xa vos dixen que íades quedar ben acompañados. Este acto sería outro acto completamente diferente sen a súa participación. Ben, todos gañaron un premio, porque todos racharon barreiras, todos actuaron aquí cun material que les crearon e que decidiron expoñer. Por lo tanto, todos conseguiron cousas. E como todos os que seguiron cousas, escoitades as súas risas, por lo tanto, pasaron ben, dimos dar un alembranzo, un diploma da súa participación. Rápido, estiro flash. Forte aplauso, Carlos Gómez! Por favor, fuerte aplauso para Sandra Fernández, Raquel Espada, Gary y Luis Peña. Caray, es que silencio, ¿eh? Ven, Raquel, Gary e Luís van ser os que digan quen son os gañadores en cada categoría porque a mí non me apetece, vale? Nin quero saber ni nada porque para mí todos son gañadores e todos o fixeron moi ben e todos son moi creativos. Ben, primeiro, non? Sandra, primeira categoría, os pais, que paliza. Vai decir o nome do gañador ou gañadora a nosa actriz oleirense. Raquel Espada. Uxía. Mira, papá, de Uxía, te pon podre en todo o que fai, pero consigue cousas, ¿eh? Entón, mira, ven, ti deixa. Seguinte categoría, clases sociais do instituto. O meu amigo Gary vai dicir quen gañou. Pois o gañador é, a gañador neste caso, Elia Galdo. Esta última categoría tan os mestres, que opinan de nos? O vai dicir o representante do grupo de adultos de Teatro de Oleiros e tamén mestre, Luis Peña. Este profe un pouco jetillas porque se quedou coa mellor parte que era dar a lección e nos dixou non o peor que dar a calificación. Bueno, pois, enhorabuena a Sergio Ceán. Gracias a todos, rapaces. E agora creo que veña aquí e que probe que estar aquí diante dun público con micro
a que fixo que sexa posible este proxecto educativo, porque este hoxe o final, o máis importante o que fixemos nas aulas, no María Casares, e intervindo no Neira Vilas. Eso realmente é o importante, é posible polo apoio do Concello de Oleiros e da súa concelleira de Educación, Sandra Fernández. Por favor, forte aplauso. Aquí hai músicos, aquí hai bailarinas e detrás deles están os músicos da Escola de Música, que a verdade é que tamén fixeron un concerto moi bonito. Esperamos que fose moito provito para eles. O ano que ven esperemos repetir e volver a encher este auditorio. Moitísimas gracias. Gracias ao Concello de Oleiros, gracias á xente que traballa no auditorio por ser un día de festa vir aquí a traballar, gracias aos pais que me deixaron os rapaces, gracias aos mestres que pensan que ensinar ferramentas de expresión oral é importante para os rapaces. Esperemos que para o ano estén aquí con máis forza e con unhas temáticas a ver que sacamos, non? Pero máis importante, os temos que escoitar. Se non os escoitamos, non os podemos motivar. E se non están motivados, que oxitimos, que eximos plantexar. Eso é o máis importante deste proxecto. É un placer, isto vai rematar, pero non pode rematar de outro xeito que, como decía Sandra, ca pedazo de formación que temos aquí. Imos terminar moi ben. Moitas gracias. Thank you.
Thank you.